O obxectivo desta travesía solidaria a nado que une o porto de Testal e o Freixo non é outro que lograr a inclusión e a integración das persoas con algún tipo de diversidade funcional, sexa cal sexa, no deporte. Non é tanto, pois, unha cita cun carácter competitivo, senón o que se busca é máis unha xornada de festa. Unha proba non competitiva, sino que do que se trata con esta travesía é o fomento do deporte, a inclusión e a solidaridade, que contamos sempre, ademais, o Club de Codea coa colaboración da Asociación Misela, que todos os seus rapaces fan de voluntarios na travesía e nos axudan a que todos os participantes estén atendidos debidamente. Cando empezamos pensamos que iba a ser unha cousa moi corta, e vemos que sí, está tendo unha continuidade, un apoio por parte de institucións, entidades colaboradoras de Noia, asociacións e demais que se volcan con nos apoiarnos tanto logísticamente como un poquinho económicamente a poder manter a infraestructura do Club de Codea. A actividade que organiza a Asociación Deportiva de Codea en colaboración co Concello terá lugar o 15 de agosto, a partir das 5 da tarde. Nela agárdase unha participación dunhas 100 persoas. Dende o Concello fan unha chamada a participar nesta cita, que este ano chega xa a súa 21 edición. Será o próximo día 15 de agosto, a partir das 5:30 está prevista a salida. Agradecer a Pepe Barrio e ao Club de Codea pola organización deste evento. E nada, dende o Concello estamos encantados de un ano máis participar con Pepe e apoialos para que esta travesía non deixe de ser unha proba, como ben decimos, xa tradicional do verán de Noia. Son 21 edicións que agardamos sexan moitas máis. As inscripcións seguen abertas a través da web de M-Sports. A cota de inscripción é de 10 euros. As prazas estarán limitadas a un máximo de 100, debido a cuestións de seguridade para todos os participantes, un aspecto que dende a organización pretenden controlar ao máximo para que non se produza ningún tipo de incidente.